Ola, moi boas noites e benvidos a Hoxe por Ti, o programa social de Popular Televisión Galicia. Neste espazo, cada mércores facemos un percorrido pola actualidade social galega e polas iniciativas solitarias que se desenvolven na nosa comunidade. Hoxe comezamos achegándonos á Congregación Salesiana para coñecer as súas orixes, como traballa e, sobre todo, a historia do seu fundador, Don Bosco. Facémolo a propósito da visita a Galicia das reliquias deste santo, que están a percorrer todo o mundo pasando polos diversos centros salesianos. A continuación falaremos de pobreza e de infancia. Farémolo da man de UNICEF, que vén de presentar un informe no que alerta sobre a preocupante cifra de pobreza infantil que está a rexistrar a España este ano. E finalmente a música farase a protagonista de Hoxe por Ti grazas ao proxecto Positive Generation, un disco que vén de presentar Médicos Sen Fronteiras para sensibilizar sobre a loita contra a sida que leva a cabo en Zimbabue. Estes serán os nosos temas de hoxe, vémolos no sumario. Os salesianos son unha congregación relixiosa fundada por San Juan Bosco que traballa na educación e evangelización dos máis mozos. Nos coñecemos como traballan aproveitando a visita das reliquias de Don Bosco ás casas salesianas. O informe de UNICEF 2012 revela que o 26% dos menores españois viven en situación de pobreza. A organización alerta sobre esta situación e chama ás forzas políticas a tomar medidas de protección e defensa da infancia. A sida afecta a un total de 34 millóns de persoas en todo o mundo. Para concienciar na loita contra esta enfermidade, Médicos Sen Fronteiras editou un disco no que cantantes famosos mesturan as súas voces con coros de enfermos da sida. San Juan Bosco foi un home entregado a Deus, os mozos e os nenos máis necesitados. A súa vida e obra deron orixe a un amplo movemento de persoas que comparten unha mesma misión na Igrexa. Trátase da familia salesiana. Históricamente, a fundación se data no 1859, que pois, nunha noite Don Bosco xunta a 4 rapaciños e lles di: a ver, somos capaces de facer un xesto solidario permanente, non? En palabras da época, un acto de caridade, para traballar polo ben dos vosos compañeros. Os que en diante se atrevan a facer isto, chamaremoslle salesianos. Non, eso foi o 18 de decembro e de aí, deses 4 rapaces, naceu a congregación. A familia salesiana naceu fai máis de 150 anos e está formada hoxe en día por preto de 30 grupos. Todos eles tomaron como modelo o estilo educativo pastoral do seu fundador, o italiano San Juan Bosco. Fundamentalmente, o ámbito da misión era desenvolver actividades para o ben da mocidade, non? É dicir, un carisma fundamentalmente educativo, pero non escolar educativo. Entón, era aproveitar calquera plataforma que servira para facer dos rapaces vos cidadáns e vos cristiáns. A familia salesiana insértase na pastoral das igrexas locais facendo orixinais aportacións dende diferentes ámbitos. Centros xuvenís, educación no tempo libre e intervención social son algúns exemplos, todos eles inspirados no estilo do seu fundador. Don Bosco fai xurdir, antes dunha escola fai xurdir un centro de tempo libre, por empregar palabras de agora, fai xurdir unhas escolas de formación profesional, por facer unha comparación con agora, despois unhas escolas nocturnas, despois unhas escolas diurnas, e polo tanto ese é o prisma primeiro do traballo e da espiritualidade, non? A nosa espiritualidade, a nosa maneira de ser e de entendernos na Igrexa tamén está moi marcada por isto. Nós traballamos en tempo libre, para nós o tempo libre é un tempo libre educativo sempre, donde os rapaces espontaneamente poden desenvolverse en todos os sentidos da súa vida, e por tanto, desde aí, a nosa proposta sempre vai pois, a prevención, a integración, a normalización, facer que unha serie de valores pois se poidan aprender co desenvolvemento das actividades. A finalidade fundamental é atender ao tempo libre educativo dos rapaces e rapazas e sobre todo aqueles que ao mellor poidan necesitarlo con máis forza, non? O Centro Xuvenil Don Bosco de Santiago é un dos centros salesianos que promoven a oferta educativa dos mozos a través do tempo libre, o asociacionismo, a formación ou o voluntariado.
O Centro Don Bosco é un centro complexo en canto á súa estructura porque ten bastantes entidades que están dentro do centro, non? Entonces temos a liña formativa que sobre todo leva a Escola de Tempo Libre Don Bosco, entonces aí se organizan actividades de formación para os monitores, os directores de tempo libre. Temos despois a liña asociativa, temos unha asociación juvenil que sobre todo traballa en temas de ludoteca e apoio escolar. Temos unha outra asociación juvenil que é a Asociación Centro Juvenil Don Bosco, que digamos é máis aberta nas actividades e nas ofertas que fai, e temos dúas agrupacións deportivas, o Club Deportivo Belvís e a Agrupación Deportiva Bosco. Tamén está no noso centro o Grupo Escau Caniguara. Sede tamén da Federación de Centros Xuvenís Don Bosco de Galicia, en Santiago ofrécese un amplo abano de actividades abertas para todo o público infantil. Nós empezamos a traballar con rapaces a partir dos 4 anos. En función dos intereses das persoas, lógicamente a intervención é distinta. Non é o mesmo a intervención educativa co deporte que a intervención educativa en apoio escolar, ou en ludoteca, ou grupo Escau, Caniguar, etc. Non? Sí que temos unha atención moi especial a familias que poidan necesitar un pouco máis de apoio, non? Entonces, acollemos calquer circunstancia familiar e social que nos veña derivada, favorecendo ao máximo que os rapaces poidan disfrutar das actividades sin que o tema económico, por exemplo, supoña un problema. No fondo, hai un elemento de prevención, hai un elemento educativo moi evidente, un elemento de integración e normalización do tempo libre. Entonces, todo o que facemos vai un pouco nesa liña e destinada a rapaces a partir dos 4 anos. E para conmemorar o traballo de toda unha congregación que se preocupa polos máis mozos, os salesianos están de celebración durante estes días, xuntando a súa festa patronal cun especial acontecemento. Durante o mes de maio, en xeral, todas as obras salesianas se visten así un pouco de festa, porque o 24 de maio se celebra María Auxiliadora, que é un pouco a titular e a patrona, e dende o 2009 ata 2015, estes 6 anos, é un tempo de preparación. En 2015 farán 200 anos do nacemento de Don Bosco e en 2009 facía 150 anos da fundación da congregación. A propósito destas datas conmemorativas, unha reliquia do Santo dos Mozos está a percorrer o mundo visitando todas as casas da congregación. Este mes estivo en Galicia, onde foi acollida polos distintos grupos salesianos. Esta visita de Don Bosco, que se visibiliza ou se traduce nesta visita en concreto da urna cunha reliquia, non? Lembrando que Don Bosco, a piques de morrer, esgotado físicamente, xa non ten forza nin para levantar os brazos, e o seu vigairo levanta a súa man para bendicir, e Don Bosco pronuncia aquelas famosas palabras para nós de aos que estades e aos que virán, non? Un pouco para que vai a bendicindo os que viñemos despois, esta urna cunha reliquia de Don Bosco está recorrendo o mundo dende 2009 ata 2015. Queríamos, ante todo e sobre todo, que a visita de Don Bosco non fose unha serie de ritos. Queríamos, ante todo e sobre todo, que a visita de Don Bosco non fose algo só dos salesianos, e queríamos, ante todo e sobre todo, que a visita de Don Bosco fose unha experiencia de igrexa para que a igrexa volva a apostar pola xente mociña, tanto nas súas opcións como nos seus axentes. A propósito da peregrinación das reliquias de Don Bosco a Santiago, a familia salesiana compostelá organizou diversos actos e actividades, co obxectivo de recordar a este santo e de analizar a súa pegada actual. Para preparar esta visita se organizou unha conferencia o 25 de abril sobre pastoral xuvenil e nova evangelización, se organizou unha mesa redonda sobre experiencias e identidade pastoral xuvenil con distintas forzas que hoxe por hoxe están sendo a cara visible non dunha igrexa que traballa en pastoral xuvenil. Estaban os salesianos, estaban o movimento Scout Católico, estaba a Delegación Diocesana de Pastoral Xuvenil. Tamén se proxectou a película de Don Bosco, unha produción italiana do ano 2006, que permite tamén intuir un pouco que foi o que caracterizou a existencia de Don Bosco, non como foi facendo as opcións que o levaron a ser quen despois foi na súa vida e na igrexa.
E o propio día da visita de Don Bosco, as súas reliquias foron recibidas na Catedral de Santiago, icono de peregrinación para a xente moza. Mais este foi tan só o inicio de toda unha tarde de celebracións, que continuou no centro Don Bosco e posteriormente no convento de Belvís. Xa virá aquí á súa casa, o centro Don Bosco, onde se ha recibido xa polos rapaces, polos animadores de tempo libre, polos membros da familia salesiana e polos salesianos para un saúdo breve, pois para que recoñeza a súa casa, para que se atope onde el quería estar, non? Aquela frase de Don Bosco que decía: entre vós é onde me atopo ben, o ceo sen vós non é ceo para min, non? Decía aquilo Don Bosco. A visita das reliquias de Don Bosco ás diferentes casas da congregación supón un impulso para que estas continúen a traballar a prol da xuventude. Recordando a figura do seu fundador, os salesianos seguen a educar hoxe en día a través da razón, a relixión e o amor. A fin de contas, se Don Bosco só foi fai 150 anos ou 125 que morreu, se solo era daquela, pois mellor para él e para os que o coñeceron, pero sobre todo creemos que o que paga a pena de Don Bosco é que tamén hoxe sigue tendo algo que dicir, algo que propoñer, algo que provocar e sobre todo tamén algo que despertar, non? Na xente mociña e na xente de igrexa que quere traballar polo ben da xente moza. A pobreza en España ten rostro de neno. Estas son as palabras coas que a directora de UNICEF España resumía os datos extraídos do informe O impacto da crise nos nenos, un estudo realizado pola organización para avaliar as consecuencias que xera na infancia a actual coyuntura económica. La gran aportación del informe del estado de la infancia en España que ha publicado UNICEF es que por primera vez podemos decir que en España la pobreza tiene rostro de niño, que las personas más afectadas por la crisis y por la pobreza son niños menores de 18 años. También podemos decir que hoy, en el año 2012, hay 200.000 niños más que viven en riesgo de pobreza que hace un año. Os nenos son as principais vítimas da crise económica en España, por riba incluso dos anciás. A pobreza infantil afecta por primeira vez a un 26% dos menores españois, unha porcentaxe case 5 puntos por riba da media do ano pasado. Entre os datos que recolle o informe de UNICEF, destaca que o número de fogares con nenos nos que todos os membros adultos están sen traballo creceu un 120% entre 2007 e 2010. El paro en las familias que tienen niños ha aumentado más del doble que el paro en familias que no tienen niños. Esto afecta directamente a la situación de riesgo de pobreza de miles y miles de niños en España, que ven cómo la falta de ingresos familiares está afectando directamente a su educación, a su salud, incluso a su estabilidad física y emocional. Nalgúns casos, as condicións de vida destas familias teñen empeorado tanto que afectan a calidade da alimentación, a convivencia e as relacións entre pais e fillos. Se ben España non é un país subdesenvolvido, atoparse por debaixo do umbral da pobreza afecta altamente a calidade de vida dos nenos. Ser pobre en España no significa no poder comer, pero sí que significa gastar menos dinero en alimentación y tener una calidad de alimentación deficiente. Ser pobre en España no significa no poder ser atendido en un hospital, pero sí que significa no poder recibir tratamiento médico que no está incluido en la seguridad social. Ser pobre en España no significa no tener un techo, pero sí que significa tener dificultades para poder acceder a una vivienda digna. Ser pobre en España no significa no poder tener el juego que tiene cualquier niño, pero puede ser que sí que limite a un niño poder hacer actividades extraescolares o poder desarrollar su ocio en condiciones iguales al resto de los niños.
Ante esta situación, UNICEF advirte que é fundamental mirar máis a lado curto prazo, analizando detidamente o posible impacto presente e futuro das decisións que se tomen en cada momento. Ademais de protexer a inversión na infancia, UNICEF aboga tamén por mellorar a calidade, eficiencia e coordinación das políticas destinadas á infancia. Cuando una sociedad se enfrenta a una situación de dificultad, tiene que tomar las mejores medidas para su población a corto plazo, pero sobre todo que cada una de esas medidas que toma de forma inmediata para paliar la crisis no hipotequen el largo plazo. Cualquier medida que tomemos ahora que invierta en infancia, que invierta en las poblaciones más vulnerables, que invierta en salud, que invierta en educación, garantizará que a largo plazo la sociedad española saldrá reforzada de esta crisis. Por iso, a organización considera necesario protexer as inversións destinadas á infancia, poñer as familias no núcleo das decisións políticas e mellorar as medidas de loita contra a pobreza que se están a levar a cabo. UNICEF tiene mucha experiencia en apoyar a países que durante periodos largos han sufrido crisis en muchos continentes. Pero hay una cosa que es común en todas estas experiencias, y es que siempre cuando un país ha decidido mantener la inversión por la infancia, mantener la inversión en salud, en educación, han podido salir de la crisis de forma mucho más sostenible, garantizando un crecimiento en el tiempo que ha beneficiado no solo a los niños, sino a toda la sociedad. Neste senso, a organización propón recuperar o rostro humano do impacto que a crise económica está a supor na infancia, cando os nenos son os últimos responsables desta situación e os que menos capacidade teñen para enfrontarse ás súas consecuencias. Es algo que está afectando a la economía española y para mí la crisis pues me parece muy mala, porque está haciendo que muchísimas personas se queden sin trabajo y sin trabajo pues no puedes vivir. La crisis económica es una escasez de dinero por mala gestión o simplemente por escasez que prácticamente nos cubre ahora a todos de una manera o a otra. Mi familia, mi padre por ejemplo es taxista y ahora casi nunca le veo a la semana y es porque tenemos muy poco dinero y tiene que trabajar mucho. A mis padres les afecta la crisis porque no tienen trabajo. Nos vamos a tener que mudar a un pueblo que ha quebrado la empresa. Que no saben qué va a pasar, se sienten mal, agobiados y muy tristes porque también por sus familias y por no saber qué hacer. Que ahora no nos tienen en cuenta y no estamos pensando todo el rato qué hacer para ayudar, pero si nos tuvieran en cuenta, pues saldrían cosas. Con música a vida é máis fácil. En todas partes, mesmo en Zimbabue. Alí hai unha alta prevalencia de VIH-Sida e Médicos Sen Fronteiras trata a máis de 34.000 persoas no país. Pero tamén emprega a música como medio de sensibilización para explicar aos afectados e ás súas familias que non están sós e que hai tratamento para estabilizar a enfermidade. Un aspecto fundamental de la lucha contra el SIDA es la fuerza de toda esa gente que cada día se levanta y trata de vivir con el virus y a pesar del virus, intentando que este no sea un impedimento para pelear por lo que quieren. Y esa es la gente de la que queremos hablar, esa es la gente a la que queremos rendir homenaje y es ahí donde nace este proyecto de Positive Generation. Co proxecto musical Positive Generation, Médicos Sen Fronteiras lanza ao mundo a estrategia de sensibilización que emprega en Zimbabue. Así nace este disco, no que artistas nacionais e internacionais mesturan as súas voces con coros de grupos autóctonos. Realmente cuando visité Zimbabue con Médicos Sin Fronteras me di cuenta de todo lo que estaba ocurriendo allí, de que es algo que está muy cercano a nosotros y de que tienen una manera muy especial de enfrentar sus problemas. Y es con una enorme dignidad, pero además también con una gran dosis de arte.
fuimos a grabar con un jeep aldeíta por aldeíta, con un micrófono, y ahí ves la grandeza que tienen estas voces y cómo armonizan, y ves que es música pura, o sea, es la música que se hacía hace 4000 años, porque no hay instrumentos, no hay electricidad, no hay informática, no hay electrónica, no hay programaciones, no hay samples, son solo voces y la percusión son sus pies sobre la tierra. Creo que el arte que se desparrama en ese país y que ellos dejan fluir en sus vidas realmente les da un gran beneficio para afrontar sus problemas, pero además es una forma de enseñanza para todos los demás. Entonces quise plasmar ese arte en un disco y además fusionarlo de algún modo con todas las disciplinas artísticas de nuestros países. Han sido muchos artistas de diferentes países que han querido colaborar y que están en este disco presente. Positive Generation é o resultado dunha gran labor de fusión musical, onde talentos e ritmos de aquí e de alá mestúranse para crear pezas únicas e innovadoras. Dinero, yo no quiero tu dinero. De alguna manera, cuando hemos empezado a trabajar con esta música, con grandes artistas pop y rock internacionales, cuando nos metíamos al estudio, si no empezábamos desde una canción de ellos, no salía, no había magia. O sea, por algún motivo teníamos siempre que partir de una de sus canciones. Estas canciones están llenas de calidad, pero además de profundidad. Y además los textos son textos que hablan de la vida real. Son como las canciones antiguamente, que hablaban de la realidad. Abierto. Porque estos coros, cantando el cómo plantarle cara al SIDA, llegan a los lugares más remotos y además lo hacen en un lenguaje absolutamente accesible y cercano, que todo el mundo entiende. Y de esta manera pues, se convierten en una herramienta de sensibilización impagable. Hoy en día parece que las canciones que se componen tienen que hablar como de cosas muy abstractas que nadie entiende y de lugares en donde nadie vive. Estas canciones hablan de su realidad, que es muy dura y que demuestra además que la música es el lenguaje de comunicación mundial con el que cualquier persona se puede entender. Abierto, deja el corazón abierto, despierto, por la vida me despierto. Sobre o escenario da pandemia da SIDA en África, o proxecto Positive Generation é o resultado dun afán por ir máis alá do drama, darlle voz e espazo ás persoas que viven con esta enfermidade e demostrar que con tratamento é posible unha boa vida. Ante el SIDA hay varios frentes abiertos. A un nivel más global está el conseguir que todo el que necesita tratamiento urgente tenga acceso a él, que los compromisos financieros se mantengan, que haya una investigación y un desarrollo adecuados, desarrollando tratamientos y métodos diagnósticos adaptados a los contextos en los que se trabaja, que son contextos difíciles, donde el SIDA sigue siendo un drama. Y luego a un nivel más de terreno, más de primera línea, la batalla está en dar tratamiento y seguimiento clínico a miles de pacientes, hacer prevención y hacer sensibilización y comunicación. O que máis temo na miña vida é que a xente non queira xogar comigo, ou que cando creza alguén veña a pedirme matrimonio e cando lle diga que son VIH positiva, marche. Ese é o maior medo que teño na miña vida. Actualmente hai 34 millóns de persoas no mundo con VIH-Sida, dos cales máis de 3 millóns son menores de 15 anos. A maioría destas persoas viven na África subsahariana, onde Médicos Sen Fronteiras traballa para chegarlles medicamentos e mellorar a súa calidade de vida. Pensaba que era como outros nenos, pero cando souben que era VIH positiva foi como se a miña vida fose a cambiar e por iso doeume. O mellor momento da miña vida foi cando acudín á clínica e atopei axuda e entereime de que hai un medicamento que vou tomar e que nos permitirá vivir moitos anos. Vencer o medo ás fantasmas e amosar o VIH-Sida como algo que se pode tratar é fundamental para que as persoas infectadas se sintan apoiadas no seu entorno
e busquen así axuda sen avergoñarse. I think people should understand. Creo que a xente ten que entender que o VIH non é algo aterrador, é algo común, algo que podes coller. Something that you might get it. One by one, one by one, one by one, one by one, one by one. As cancións de Positive Generation son un exemplo a seguir porque transmiten unha actitude aberta ante a SIDA. Este disco explica que a unión fai a forza e que con tratamento hai un futuro e unha vida por diante. Lo que hace este proyecto de Generación Positiva es retomar esa estrategia de carretera secundaria, de ir contando, cantando por los caminos de África, y de la mano de un montón de artistas nos lo llevamos a otra dimensión, en la que de igual modo se va a seguir contando, cantando, pero esta vez no tanto a la aldea de al lado, como a una dimensión mucho más amplia, a una aldea más global. De algún modo queremos, por supuesto, recaudar fondos para poder seguir trabajando en los proyectos que tienen para el SIDA pediátrico en Zimbabue, pero también queremos concienciar tanto a la gente aquí en nuestros países como a la propia gente de ellos en su país sobre la problemática del SIDA. Entonces les invito a que se sumerjan en este proyecto, que lo tomen como suyo y que lo disfruten y sobre todo que si pueden y tienen a bien aprender de ellos, también lo hagan, porque a nosotros nos han enseñado mucho y creo que somos un antes y un después de realizar este disco. E coas voces dos coros de Zimbabue chegamos a fin do noso programa de hoxe. Non sen antes recordarvos que podes facernos chegar os teus comentarios ou suxerencias ben ao noso Facebook ou ben ao noso enderezo electrónico hoxeporti@populartv.net. Ademais, recordamos vos tamén que Popular Televisión Galicia xa conta cunha páxina web onde podes consultar a programación da cadea, así como ver os vídeos dos diversos programas cos que contamos. A semana que ven nos estaremos aquí de novo para chegarvos máis iniciativas solidarias. Coñeceremos, por exemplo, a granxa ecolóxica Casa Millo e Landras, onde Marta e Víctor contaránnos como producen e comercializan este tipo de alimentos. Este e outros temas poderedes coñecelos o próximo mércores ás 10 da noite en Popular Televisión Galicia. Hoxe por ti.